eu fico na casa. Imos aló. Nesta sesión, imos a traballar a resistencia. A resistencia é a capacidade de realizar un exercicio físico de maneira eficaz, superando a fatiga que se produce. Dende que se nos permitiu sair a facer deporte, a verdade é que moitos de vós nos correos que intercambiamos comentádesme que aproveitades para sair a pasear, andar en bici ou incluso sair a correr ca vosa familia. Pareceme unha idea genial e podedes aproveitar eses momentos para traballar a resistencia. Podemos traballar a resistencia de moitas maneiras, pero a proposta que vos traigo hoxe é facelo a través da carreira continua. Dependendo da idade, poderemos correr máis ou menos tempo. Neste caso, a proposta vai dirixida a nenos de primaria, pois para infantil sería un poquinho complicado e incluso non estarían ainda preparados físicamente para traballar a resistencia desta forma. Co cal, por exemplo, entre primeiro e segundo de primaria, aconsellamos que traballemos, por exemplo, unha resistencia de curta duración, que non podería ir máis aló dos 2 minutos, o sea, traballaríamos 2 minutos como máximo. No caso de terceiro, cuarto, quinto e sexto de primaria, poderíamos traballar unha resistencia de media duración, que iría entre os 2 minutos e os 10 minutos. A verdade é que 10 minutos sería moitísimo, de acordo? Eu propoño que entre 2, 3, 4 estaría moi ben. Tamén é certo que todos coñecedes as vosas limitacións e tamén coñecedes cal é a vosa capacidade de melloría e tedes que poñer tamén as vosas metas, digamos. Está ben que intentedes ir mellorando un poquinho cada día e que cada vez a vosa resistencia vaya en aumento. O traballo da resistencia debe ser un traballo continuo. Non sirve de nada que tan só o fagamos un día, de acordo? Deberíamos plantexarnos establecer varios días, por exemplo, a semana, para intentar traballar esta resistencia a través da carreira continua. O que debemos facer o primeiro día que saiamos é establecernos unha meta. Por exemplo, hoxe vou a correr 1 minuto sen determo. Unha vez fagamos a carreira dese minuto, ao rematar, temos que analizar se nos costou moito, se nos costou pouco, se estamos moi fatigados ou non, e a partir de aí ir aumentando paulatinamente o tempo de carreira. Coa resistencia o importante é o traballo de fondo, é dicir, canto máis traballedes, mellor será a vosa resistencia. Canto máis saiades a correr, máis ides a resistir en carreira e máis tempo ides a aguantar sen fatigarvos. Simplemente, intentade. Para sair a correr deberedes ter en conta unha serie de cousas. Primeiro, moita seguridade, vale? Se saídes a correr por lugares onde hai tráfico, moito ollo, vale? Segundo, roupa e calzado cómodo. Terceiro, evitade ir en horas do día nos que bate moito sol. Non queremos que haya ningún tipo de perigo e que sufrades ningún golpe de calor. E tamén hidratadevos moito, de acordo? Super importante, antes de comezar a correr, estiramos. Hai que preparar o noso corpo para o impacto que vai a sufrir coa carreira. Os nosos músculos e as nosas articulacións deben estar preparadas para non sufrir ninguna lesión. Comezamos coa mobilidade articular, no cello dereito, xiramos, vale? Apoiamos punta e facemos xiros cara fora, aproximadamente uns 20 segundos, de acordo? En canto está, neste caso estou empezando coa dereita, podes empezar con que queirades, mudamos e pasamos o outro pé. Unha vez que estamos dous no cellos, pasamos a xeronllo, xuntamos pernas e, como se fixéramos unha pequena sentadilla cara adiante, vale? Flexionamos, pasamos a cadeira, separamos un pouquiño e facemos como se estuvéssemos debuxando círculos, de acordo? Primeiro cara a un lado e despois cara ao outro. Continuamos.
despois describimos tamén con un círculo, de acordo? Pero para atrás. Primeiro un brazo e despois o outro. Para adiante e para atrás. E agora, para rematar a mobilidade articular, arriba, de acordo? Aí. Vale, elevamos o xeonllo, de acordo? Aí está. E estaría lista a mobilidade articular e pasamos agora a uns estiramentos de músculos antes de comenzar a correr, de acordo? Imos alá. Vale, comenzamos, agarramos. Temos que sentir como na zona do cuádriceps tira, de acordo? Aguantamos aí aproximadamente entre 15 e 20 segundos e, neste caso, cambiamos de perna. Aí, se non somos que de aguantar o equilibrio, podemos apoiarnos, de acordo, con a mano. Aproximadamente 15-20 segundos, que tiro un poquinho e aguantamos. Buscamos para apoiarnos, flexionamos unha perna e a de atrás completamente estirada, de acordo? Temos que notar como a parte traseira tamén, vale, tira, aguantamos, 15-20 segundos e cando está listo mudamos de perna. De acordo? Agora buscamos onde apoiar, elevamos e igualmente sentimos como se estiran os nosos músculos. Aguantamos e mudamos. Perfecto, agora rodilla no chan e aí. Aguantamos máis ou menos o que vos veño dicindo, de acordo? 15-20 segundos. Aguantamos e cambiamos. Aí. Pois despois de estirar, estamos listos para comezar a correr. Hai moitos máis estiramentos, de acordo? Estos son básicos e son sinxelos e, ademais, axudan moitísimo a preparar o corpo para a posterior actividade física. Os que practicades deporte estades habituados a estirar e seguro que coñecedes moitos estiramentos máis. Facede cos que vos sintades máis cómodos, de acordo? Non hai ningún tipo de problema. Aquí o único importante é estirar. Bueno, antes de que saíamos a correr, vou a dar un pequeniño consejo. Os que xa traballaron comigo resistencia en cursos anteriores xa o saben, porque viviron nas súas propias casas. E é que a primeira vez queredes empezar a correr e empezades a correr como a todos e como a todas. Co cal, acabades ca lingua fora, moi fatigados e sen poder máis. Non se trata disso, vale? De acordo? Para traballar a resistencia é moi importante dosificar forzas, establecer un ritmo de carreira e intentar seguir. E cando vexamos que xa chega ao final, que xa queda un pouquinho tempo, aí sí que podemos apresurar ou subir o ritmo. Pero o importante é chegar, de acordo? Non vale de nada que vayamos moi rápido ao principio e que acabemos cos polvos e non podamos ir. De acordo? Así que xa sabedes, autocontrol e tranquilidade.
será unha toma de contacto e tamén vos servirá para saber cal é o punto de partida para vos e, sobre todo, cal é a meta que vos queredes establecer ou ata onde queredes chegar. O importante é esforzadevos para superarvos cada día e mellorar así a vosa resistencia. Unha vez rematemos de correr, super importante, volver a estirar, de acordo? Tanto antes como despois debemos estirar, non vos esquezades. E a pesar de que agora xa entramos na fase 2 e xa empezamos a ter un pouquinho máis de liberdade, debemos seguir sendo responsables. Así que xa sabedes, a actividade física e a ficar na casa.